Gracias unha vez máis a Gondomar TV por esta oportunidade de poder estar aquí explicando un tema tan importante e crucial como é a redacción dun novo documento de ordenación municipal. Convén advertir aos veciños que somos chamados como oposición a formar parte deste proxecto da nova redacción do plan, pero dunha maneira totalmente oscurantista e ademais dunha maneira premeditada. Me explico, de maneira sorpresiva o alcalde nos fai entrega dun documento para a súa aprobación a escasos días de pretender leválo a pleno sin expolo ao público, sin facer partícipe aos veciños e a veciñanza deste novo plan, nin trasladarlo tampouco aos entes sociais, etc. Para que se fagan vostedes unha idea, convén decir que o día 14 de abril o alcalde nos fai entrega de un CD co documento que pretende aprobar do pleno de junio. Eso 14 de abril. Según él, ese documento había sido entregado por o equipo redactor días antes. Nos chama a atención que logo, despois de indagar, isto nos enteramos que o equipo redactor realmente non fixo entrega dese documento, como dixo o alcalde, sino que fixo entrega e así quedou constatado o día 14 de maio, o que obriga o alcalde, a través do seu notificador municipal, a facer entrega dun novo documento, dun novo CD, o día 26, é dicir, antes donte. O día 26 recibimos o último documento da aprobación inicial do pexón de Gondomar que o señor alcalde pretende, por outra banda, aprobar o día 5 do mes que entra, de xunio. Escasamente temos 10 días para valoralo. Habría que preguntarse se o primeiro documento que presenta ten algo que ver con este último e viceversa. Non nos dá tempo nin a facer o cotexo e menos de trasladarlo a veciñanza. Isto non son prácticas ortodoxas para levar a cabo o diseño de un pueblo e o diseño dun plan xeral para Gondomar. Pero miren, ao marxen deso, estudando por o miúdo algunhas cousas, concretamente a memoria deste novo documento, nos atopamos, ou me atopo, que a normativa vixente hoxendía que regula os plans de ordenación municipal nada ten que ver ca normativa que recolle o documento. É dicir, hai máis dunha dúcia de leis que están derogadas e que hoxe as poñen como se estuveran vixentes, estuveran vivas. Isto quere dicir que de aprobarse así, este plan sería nulo. Iso é, desde logo, pois non sei que calificativo chamarlle, pero é unha falta de respeto, é unha falta de legalidade profunda. Outra cousa que duvidamos, e se preguntou ao alcalde que tiña que aclarar se o contrato que hai co equipo redactor con Ectixa está vixente tamén, se está vivo, se é legal, porque duvidamos moito da legalidade deste contrato. É dicir, se por calquer motivo non fose legal, estuvera fora de prazo, etc., este documento tamén habría de considerálo nulo. Temos un exemplo a seguir, o documento que Nigrán aprobou inicialmente, que agora ten que empezar de novo, por un problema desto, por un problema de estar anacrónico e non estar vixente o contrato co equipo redactor. Duvidamos, digo, sobre a legalidade do contrato. Entrando xa en pequenos detalles do documento que se nos traslada o día 26, repito, o día 26, o último documento, cabe decir tamén e nos chama a atención que en Gondomar hai un plan sectorial para a pasaxe, a zona industrial, que a Xunta, a través de Xestur, presentan en marzo deste ano. Sin embargo, o documento que presenta o alcalde e que nos dá en abril presenta tamén outro modelo de plan sectorial que nada ten que ver co que presenta a Xunta en marzo. Por lo tanto, temos un plan sectorial que Xestur, que a Xunta presenta en marzo, que non ten nada que ver co plan sectorial que nos fai entrega o alcalde do novo documento. Isto non pode permitirse. Hai que aclarar cal vai ser o plan sectorial que vamos a levar adiante, o da Xunta ou do alcalde de Gondomar. Mire, por porlle un exemplo, o da Xunta, o de Xestur, incluye dentro dese plan sectorial a gasolinera. O que presenta o alcalde non incluye a gasolinera. Isto é un dato importante. O plan que presenta o alcalde e que pretende aprobar deixa fora da ordenación, por exemplo,
pois o matadeiro, a plaza de abastos, os xulgados, etcétera, etcétera. Eu non sei se é un despiste, se é un erro ou se é obra con intencionalidade, pero dende logo mal vamos si esos erros están contemplados en este documento que pretende aprobar. Máis exemplos. Respecto ao documento do Plan Xeral do 97, se o comparamos con este, en Gondomar quedan máis de 5.000 fincas fora de ordenación. É dicir, respecto ao documento e o pexón do 97, máis de 5.000 veciños que adquiriron as súas propiedades para edificar en aquel entón, hoxe non van a poder facer as súas viviendas. Isto ten que explicarlo, señor alcalde, porque deixa 5.000 persoas, 5.000 propiedades fora de ordenación. Ten que explicarlo, é moi en serio. Cousas tamén que nos chaman a atención, as áreas de reparto dentro do casco urbano son inviables, son inmensas, son impracticables, non son operativas as áreas de reparto, non se acobedece esas circunscripcións que o alcalde fai cas áreas de reparto. Tendrá tamén que explicarlo, pero nos chama a atención. Mire, para non redundar máis, outro exemplo, o plan que presenta o alcalde, este último, o pexón que presenta, nada que ver co pexón que presentou do seu momento o goberno que estaba do 2011. E digo nada que ver, porque a modo de exemplo, pois miren, este novo pexón simplemente desvía o trazado do río Agroba, o regato da Agroba. Un vai por un lado e outro vai por outro. Nada máis ni nada menos que este pexón desvía un río. Tamén habrá que explicar a que se debe isto. Outro exemplo, este pexón non contempla unha infraestructura de carácter supramunicipal de finalidade pública, como é a alta tensión que ven desde Olla e acaba en Gondomar a depuradora. Esa obra hai que contemplala, esa obra hai que reflectila do novo documento, e non o fai o alcalde, a pesares de que se advertiu por activa e por pasiva. Outro exemplo, falase dunha circunvalación desde a estación de autobuses hasta a gasolinera de Mañufe, que non pode ser contemplada nin chamada como tal, digo circunvalación, porque non sería máis que unha calle do casco urbano. Pero nos chama a atención non só eso, nos chama a atención que esta circunvalación carece de financiación. E non temos que deixar de lembrar que o plan do 97, entre outras cousas, foi anulado por unha falla do informe do financiamento para levar a cabo determinadas infraestructuras. Quero decir con isto que se esa obra non está contemplado o gasto que supón, non se pode pintar. E, sin embargo, aí está. Xa non vamos a falar do impacto medioambiental, visual, etc., que supón. Pero eso tamén está así. Miren, para rematar, este pexón consideramos ademais que non ten nada que ver co pexón do 97, non ten nada que ver co pexón que o anterior goberno presentou do 2011. Dudamos se o documento que se nos deu en abril é o mismo que se nos deu en maio. Non entendemos por que se nos facilita un novo documento 26 de maio e se pretende aprobar o 5 de xuño. O primeiro que hai que pedir ao alcalde é que non pretenda levar isto ao pleno o próximo día 5 sin información. E tamén decirlle que cando se leva a cabo a redacción dun documento como este, urbanístico, o que se está facendo é, se está diseñando o modelo de pueblo que queremos a 20 anos vista. Polo tanto, hai que facer as cousas moi ben feitas. E hai exemplos e hai antecedentes máis que comprobados e claros en Gondomar que cando se queren facer as cousas deprisa, sin información, privando os veciños da documentación e non deixar a oposición que traballe, que opine e non manter un diálogo entre os partidos políticos que temos, e repito, que estar todos a unha en isto e deixar fora, estou cansado de decilo, urbanismo fora da política. Cando isto se faga así, podemos obter pois un pexón bo para Gondomar, facendo como pretende facer o alcalde, sin que nos haya chamado para falar en ningún momento
do plan de ordenación municipal sin que nos haya dado a información necesaria ou cando non la dá, é contradictoria e ademais fora de tempo e lugar. Cando non chamou os axentes sociais, as asociacións, é un exemplo, cando non lle deu ni unha copia do mesmo a propia entidade local de Morgadáns, que non o teñen, pois mal vamos. Isto é o pexón do alcalde, señor Guitián, que é un pexón que nada favorece, e digo así abertamente, aos veciños de Gondomar. Alcalde, cambie, abra unha política de diálogo, de consenso, e fagamos un pexón canto antes, pero que, de alguna maneira, veña a cubrir as demandas dos veciños de Gondomar, e non as súas, porque non lle quero lembrar xa o dos seus chalés.